Imos poñer o punto en boca en Radio Culleredo como todos os mércores. Disfrutamos da compañía de Raquel Crespo e de Cristina Ramallo e sempre con boa compañía que nos traen. Que tal as dúas? Moi bo día. Hola, buenos días. Moi bo día, Fran, como sempre. Moi bons días. Pois mira, hoxe estamos aquí en Punto en Boca coa nosa primeira convidada da segunda tempada de Punto en Boca. Sí, porque o primeiro programa piloto foi un pouco made in feito na casa. Feito na Exacto, casa total, porque era o reencontro. E os Eso reencontros son importantes de, pois iso, como tomar un café con amigos. Iso foi o que foi. Pero hoxe estemos con nós aquí a unha persoa que para min, a verdade, agora mesmo está sendo moi especial, porque traballei con ela e espero seguir traballando con ela xa o sabe, porque fai uns meses, cando estreamos Punto en Boca, hai algo que sempre se vai usar e sempre se vai necesitar cando estreas un espectáculo, que é o cartaz, non? Que é esa primeira visión previa ao que é un espectáculo, non? O que é unha película, o que é unha música, que é esa primeira visión. E para facer este cartaz contei cunha muller, cunha persoa que me recomendaron, pero antes de recomendala eu xa coñecía por Instagram e chamoume así a priori xa a atención polo seu estilo artístico. Ela é Xoana Pousa, que tamén coñecida como Cuchi, porque a súa empresa, a súa marca é Cuchi Flainas, xa non pode ser mellor, xa empeza ben. Está aquí hoxe con nós. Hola, Cuchi. Hola. Hola, encantada de estar aquí con vos, cojo, moitas grazas pola invitación. Por favor, sempre serás benvida aquí, e ademais ti tes moito que falar, porque xa imos empezar así, vou definirte un pouco así con dous conceptos, que son ilustradora e diseñadora, pero que Cuchi é moito máis, de feito, calquera persoa que pode entrar no seu currículum na súa páxina web pode flipar, o sea, quero dicir, o desta muller non é normal. Cuchi, poderías explicarnos un pouquiño cal é o teu traballo, o teu oficio en xeral? Pois eu, como diste, fago un montón de cousas e un día intentando chegar como a unha conclusión para poder explicalo do xeito máis sinxelo posible, foi ilustración e deseño en papel, cerámica e téxtil. Porque ao final son un pouco un cu inquieto de todas as disciplinas que vexo que podo aprender, vou alá. Quero probar, aprender a facer diferentes cousas. Empecé facendo máis tipo debuxos, ilustracións, estampando en serigrafía, camisetas, e logo era como, ese fago un parche, ese probo con spray porque o spray mancha e non sai da roupa, logo ese me apunta a clases de cerámica, ese aprendo a facer máis en confección, bueno, cada vez voume vindo máis arriba. Que maravilla. Estou vendo, que é a risografía? No, porque para unha ignorante é un grupo no que te partes o cu de risa, pero supoño que non é iso. Que é a risografía? A verdade é que un nome moi divertido. A risografía é un método de impresión no que se estampan. Son unhas máquinas especiais, como, imagina unha impresora, e ten uns tanques de color. Primeiro, hai unha plantilla que é o que lle chama, bueno, sería como o cliché, a matriz, non me sai agora o nome específico en riso. Pero estámpase primeiro un color, pasan os papéis, estámpase ese color con esa matriz, e despois volvense a poñer os papéis e estámpase a seguinte cor. E vanse mezclando. Que guai, eu ven varios vídeos que de non eso. acaban de ser como super opacas, entón as cores súmanse. Sí, que bon. Eu non sei por que no meu feed de Instagram empezou a aparecer moito deste tipo de... Non sabía que se chamaba... Como por partes, eu fixen vai pouco, bueno, o mes pasado, en verdad, fixen cunhas amigas un pequeno fanzine de que tómate segundo teu signo con risografía. Que guai! Que cando ve, o sea, se ides ao Instagram de Cuchi, de Xoana, o sea, todo isto que fala ela de que con esa maravillosa expresión que a mí encanta de cu inquieto, literalmente, descanso activo, efectivamente vese reflexado no teu estilo artístico. É un estilo super divertido e que, de feito, algo que faláramos na primeira reunión que tivemos e que a min o que máis me gustou que ten un estilo de nena que non para de facer cousas nunha libreta, sabes? De nena divertida. Exacto, cierto estilo naif y hay como mucho cuidado ahí también, ¿no? En que conservar ese estilo, ¿no? De niña, ¿no? En un punto. Sí, creo que tamén é parte de que eu traballo moito co erro.
En plan, non considero que se de repente cae unha mancha en algo teña que ser un desastre. Non paniqueo aí, é como, pois igual en vez de deixar esa mancha aí, simplemente poño máis manchas e de repente teño un estampado. Ou se un trazo de repente a liña non queda super limpa, tal, non sei que, pois igual podo xogar con iso e dar outra textura diferente. Ou, se, por exemplo, a min resultaba moi frustrante cando facía debuxo técnico, cousas así na escola, que nunca conseguía que as cousas me cuadrasen perfectas, pero era imposible, tiña que facer sempre como o punto máis gordo. As movidas simétricas costábame moitísimo, era como, pois por que vou pasalo fatal facendo isto, que ni siquiera é o que máis me mole? Por que non xogo con iso? Facer formas máis orgánicas, xogar coa desproporción, se é algo que xa sae innato de min a hora de deseñar. E ainda por riba pareceme como que ten un atractivo visual maior. Sí. Claro, pregunto, ti, por exemplo, cando, que ao final creo que cando neste caso o teu oficio é tangible, super, o sea, estás vendo un resultado, non? É o que hai. Ti crees que evolucionou, segura, evidentemente sí, pero crees que vai evolucionar outras cousas? O sea, ou ti ves que isto vai ser algo definitivo para ti, este estilo? Pois, mira, é moi curioso, porque, por exemplo, eu cando empecé a facer cousas, ou seja, cando empecé como a debuxar, a estudar máis arte, que foi cando fixen o bacharelato de artes, que empezou a ser como algo máis de, bueno, pois igual aquí sí, ¿no? En plan, igual tiro por aquí. Era moito o meu rollo como tamén unha estética de ilustración que se levaba por aquel momento, que era como lápiz e acuarela, sí, que tivo así como o seu boom polos 2010, 2014, polos aqueles anos. E logo como que abandonei moito eso e pasei como un rollo moito máis de grafismos de ceras, de lápiz, o sea, como un trazo máis guarro, por decirlo de algún xeito. Menos perfecto. Claro. Sí, sí. E agora pásame, por exemplo, voltando a facer en cerámica, claro, en cerámica non ten nada que ver a pintura, porque eu veño máis de pintura e de debuxo, de feito, aínda que igual considerese máis debuxo que eu fago, sinto que o meu ollo é pictórico, por como eu entendo as imaxes e por como eu creo as imaxes na miña cabeza. Pois agora en cerámica, que ti, cando pos os esmaltes, non sabes que cor estás poñendo, non sabes que cor vai sair, ademais igual chorrea e queda unha cousa que non ten nada que ver. Eso é flipante, o sea, porque iso sí que realmente bueno, deixar o destino, non? O ver, porque claro, ti non podes controlar realmente a cor que pode sair. A ver, máis ou menos sí, non? Pero se practicas máis, contrólalo máis, pero hai un montón de pinturas, digamos, diferentes a hora de esmaltar en cerámica, en plan, pois tes os esmaltes, tes pigmentos, tes engobes, tes, bueno, pois supoño que un montón de cousas polo medio de mezclas e tal. Eu agora, cos esmaltes que vitrifican, fan ese como chorreo, rollo, se cargas moito, como que chorrean, que esto, eu subiron unha vez un post, porque fixera unhas figuriñas en plan monísimas, e quedaronme que parecían zombies, en plan como derretidas en cara, bueno. E agora estou me reencontrando moito con ese estilo de lápiz máis acuarelando como as pinturas en cerámica e deixando como outro tipo de trazo. Estaba pensando, non, que disto que dis, ao final estábamos falando, non, de no erro se encontra, estaba pensando nesas figuras, seguro que sempre hai un roto para un descosido. O sea, seguro que hai alguén a quen atopas que lle gustan, non? Que isto é o bonito que Sí, é que o peor é que eu fixen esas, fixen unhas con lápiz cerámicos que ao final achegase moito máis a miña expresión gráfica. A min pareceme que quedaron como de conto. E logo, as outras que chorreaban eran como, Dios, é un desastre isto, en plan, que terror. E a xente, en plan, buah, pois a mí mola un montón máis esta que a que está de lápiz. Eu, Dios. O gusto hai para todo o mundo. Claro. Por exemplo, eu contigo vivín eu son das que lle costa moitísimo
dicir que non ou ter que elixir. É algo que me pasa de sempre, que estou aprendendo, estou madurando. Pero pasoume unha cousa que, claro, era a primeira vez que lle pedía a alguén un traballo para min que non fora algo de costura ou así, non unha ilustración, literalmente. Ti me pasaras varias probas, todas parecerame maravillosas, pero claro, tes que pedir un par de cambios, non? Porque estás, ti como cliente, ao final necesitas o produto amoldado a ti, igual que cando che piden unha prenda e ten que ir axustado, tal cual. Claro, ti como te adaptas? Ás veces deixaste, o sea, algunha vez deixaches algunha idea que crees, Dios, é moito mellor a miña, pero o cliente me está pedindo isto, e claro, non che queda outra, claro, non? É que eu penso que é moi relativo tamén iso, porque igual a imaxe que eu podo ter do que é o máis adecuado non é o para ti o máis adecuado, sabes? Porque tamén ao ter referencias moi diferentes de xa non só o que ti queiras, senón non sei como explicarlo, que a ver, se encontro as palabras porque parece que me faltan, pero iso, por exemplo, igual ti consideras, imagínate, para facer un merchan da túa empresa, consideras que tens que facer camisetas porque queres facer camisetas que igual a ti faiche ilusión e tal, non sei que, e a min parece que igual camisetas non acaban de pegar moito co teu traballo. E igual é mellor que fagas, eu que sei, chapas. Sí, claro. Pero claro, aí é onde está o punto de onde se divide, non todo, de empresa ou carai. Bueno, non sei se notaches, pero chequeme o micro, agora sí que se me escoita máis. Sí, pero no hay una resignación, porque hay un cliente ahí, quiero decir, hay una parte que uno tiene que bajar un poquito el ego en el sentido de decir, bueno, esto es lo que quiere el cliente, ¿no? Hay que, o la clienta en este caso, decir, bueno, a ver qué es lo que quiere y adaptarse un poco, ¿no? Hay un poquito ceder ahí, ¿no? O hay un poco de resignar esa parte de artista y decir, bueno, cuando yo creo para mí sola, ¿no? Un poquito de eso claro, también. Que ao final tamén é como, eu entendo tamén como chegar a un común, que non é tanto o tú ou eu, senón que é como chegar a unha posta en común, ao final, cando contan contigo para outra cousa, por moito que sea un proxecto alleo, tamén estás ti como poñendo o teu granito de area e ser como parte desa ferramenta para chegar a un objetivo final. A ver, asesoramiento e esas cosas que tamén un artista, ¿no? Eu cando contactei contigo foi porque o que me gustou foi o teu estilo. Eso es, claro. Claro, quero dicir, iso tamén ten que ser super guai, non? Cando sabes que contactan contigo porque ti es así e a túa forma de facer é esta, non? A min pareceme un dos maiores halagos que pode existir, rollo, que a xente quera traballar contigo polo que ti fas. Claro. Porque logo igual podes adaptar máis ou menos, non? Pero o feito de que realmente o que chamen a túa porta, o feito de que chamen a túa porta pareceme unha maravilla, en plan, unha bendición. Pero que ademais sexa polo que ti fas, que non sexa algo como de, bueno, pido ya a calquera persoa que me fagan este deseño que pois podo máis ou menos sacar de Canva, pero non acabo eu de saber como pulir. Que esa fun eu antes de contactar contigo. Que de feito aquí, Xoana, eu mandeille o dossier que fixera eu en Canva. Díxenlle, por favor, non xulgues. Xa lle deu a risa. Non, pero é que pareceme moi lexítimo, en plan, cando ti non tes ferramentas de deseño ou non controlas ou o que sexa, pois empregas o que tes de man. Que tamén é algo, eu creo que isto tamén como chamamento, non? Aceptar, eu como a ti, o descanso activo, eu son a raíña do descanso activo, e de creer que, o sea, hoxe podería ser albañil. Quero dicir, estive vendo 20, es o que me gustaría pensar que podería ser. Non? Aceptar que non somos expertos en todo, e que para iso existe a experiencia e para iso existen os profesionais. A ver, para colocar tal vez un tornillo nun momento dado, bueno, venga, vale, pero tal vez a porta ti non sabes colocala. Entón, aprender a que hai máis xente a maiores que a ti, e a min pasoume isto, despois de contactar contigo é como, é que non vou pensar en facer eu o seguinte cartaz porque sei que hai alguén que vai no facer moi ben, que nos adaptamos xuntas, atopamos unha linguaxe jova, que ademais isto tamén o faláramos, o tema de cobrar polo teu traballo,
que de algo temos que vivir, o sea... Y además dejarse aconsejar por la gente que estudió sobre eso y demás, Claro. ¿no? Es que para eso, además, todos tenemos que trabajar, como dices tú, y todos tenemos que comer también. Claro. Eso también. Estaba pensando, para conocer tu trabajo y demás, es cuchiweb.com, ¿no? Porque estaba mirando ahí tu trabajo, invitamos a nuestros oyentes también para que vayan también, que estamos viendo todos tus trabajos aquí y demás, y además en Instagram también, para que te puedan ver. Como cuchiflainas. Ahí está, entonces para que te sigan y para que vean tu trabajo. Y ahí también veía que también hay una cosa activa por tu parte de consultar a la gente que te sigue y demás, bueno, ¿qué les parece? Hice esto, ¿no? Hay como una participación, una convocatoria también a las personas que te siguen y demás respecto de qué opinan de tu trabajo. Me pareció eso también un acto de humildad muy bonito por tu parte. Así que Sí, porque eu ademais como son de facer toda a parte do proceso casi eu, en plan, pois non coso as camisetas bases, mercoas, pero como fago as estampacións, os deseños e tal, podo facer tiradas máis pequenas ou máis grandes, según se ter. Entón tamén moitas veces pregunto, porque igual se fago un deseño e a min flípame, pero a xente non lle acaba de funcionar, pois igual só fago 5 ou 10 camisetas e non me poño a facer máis. Claro, claro, perfecto. Sí, para no hacer despois que te queden aí. E que claro, que isto outra, e repito mesmo, que a xente, o sea, detrás de cada creación hai unha inversión. O tempo. Sí. O tempo é inversión, o sea, o tempo son cartos, o tempo é, o sea, xa non por cartos en sí, senón porque ti nese momento pode estar facendo outra cousa, crear outra cousa. Entón é super importante, non, entender isto que acaba de decir. ¿Y cómo te encuentras ahora así en términos de que con algo que te apasione, que te conmueva, decir, bueno, estoy ahora loca con esto? ¿Estás con algo así en este momento que te conmueva? Agora mesmo, a ver, teño como, sinto que cheguei a un momento de conclusión, como se estivera todos os anos de vida, en plan, facendo un camiño, sen saber moi ben a onde me iba a levar, pero iba facendo porque me parecía que era o correcto. Agora sinto que vexo como un punto, non o final do camiño, pero que vexo un punto que é como abrir o meu local, o meu espazo creativo, que será tamén seguindo xogando co de cuchiflainas, o cuchiweb, o cuchicorreo, o cuchitril. Qué bueno. Qué maravilloso. Qué bueno, qué bueno. E poder facer un lugar onde eu teña o meu taller e poda desenvolver a miña creatividade, que para min é unha cousa fundamental que ao largo dos anos dime conta que é como unha necesidade. Entón, non podo non facer. É o seguinte paso. Sí, facer ese local e que tamén este aberto a que veña outra xente, facer talleres. Molaríame moitísimo facer como un campamento creativo para adultos, porque sinto que moitas veces as persoas adultas non temos espacios de xogo, de creación, de ocio, que non pasen como polo consumo pois de alcohol, de festa, da noite. Que sinto que nos falta eso moitas veces, como poder pasalo ben e crear por pasalo ben sen unha necesidade productiva, nin que as cousas teñen por que ser bonitas, podemos facer churros. Sí, exacto. Ay, sí. Qué bueno, me encanta. A mí iso bueno, ya pasarás a contarnos cositas. Sí. Xoana, foi un placer de verdade por estar aquí hoxe, por favor que todo o mundo coñeza a esta persoa que o seu traballo porque é maravilloso. Espero que o cuchitril abra as súas portas pronto e poder dicir, onde vas o cuchitril? Exacto, sí. Aprender cositas, tal qué bueno, cual. Encantadísima. De verdade, Xoana, mil grazas por vir hoxe a punto en boca. Exacto, gracias. Pensei que llevas a decir a Radio Cuchiredo. Bueno, forzadísimo. Había que buscar algo, había que meterlo. A mí fíxome gracia. A mí tamén, sí. Bueno, pois de verdade, Xoana, se queres dicir unhas palabras para despedir Maravilla, é todo para ti. Pois non sei, quería darvos as grazas porque é sempre moi guai coñecer a outras persoas que teñen proxectos e empreendementos e cousas así e ir facendo rede, e a verdade é que é un gusto poder compartir espazo con xente como vos. Gracias, genial. Pois graciña, Xoana. De corazón. Sí.